Dorme niño que ven no cocón, vai nevar a nena que non dorme non, que non dorme non, que non dorme non, e dorme niño que ven no cocón. Para que vos fagades unha idea da contextualización da época dos cantos de berce, un pouquiño do papel que desenvolve a muller, pois dicirvos que tradicionalmente a muller é a encargada pois do cuidado da casa e dos fillos. Por iso sempre nas cantigas vai aparecer a nai non como voz principal. Se non é a nai, un pouquiño cuidado sempre a presenza é feminina igualmente, vale? Pois a avoa, o mellor outra filla, unha irmá, incluso pois unha veciña. De feito, as veces que aparece nomeado o home é normalmente para pois dicir que está ausente, que non está na casa, que o mellor está facendo algún labor ou está fora no mar. Ademais destes coidados do traballo da casa, a muller tiña tamén que traballar co home. Iba normalmente ao campo con el, pois coidaba dos animais durante o día, gardábaos a noite. Pensade, pois o mellor había que ir ao muiño, moelo gran para facer pan, o mellor ir buscar auga á fonte, lavar ás veces no río, pois, bueno, cociñar, moitas tarefas, non? Sí que é verdade que naquela época, neste contexto do que falamos, non estaba mal visto que a muller traballase no campo, que axudase en todas as tarefas. Non obstante, sí que criticábase que o home fixese pois os labores da casa, non? Entón, sí que, bueno, podía facer algún labor se era necesario, pero era a muller, bueno, que encargaba con esa responsabilidade. Centrada nas tarefas da casa, pensade pois, que a muller, que a nai, pois cociña, cose, fai camas, lava roupa, vale? Ou incluso pois fía no liño, na lá. Pois, ademais de todo isto, ten que ocuparse dos seus pequenos, non? Entón, hai de aí un pouquiño que ás veces poidamos observar esa dicotomía entre pois o amor que ela sinte polo seu pequeno, que quere que durma, que estea ben, e tamén pois ese apuro que ten ou esa presa porque lle veña o soniño e ela pois poida continuar coas súas tarefas. Moitas veces as nais durmen os nenos pois no colo, con movementos moi suaves, con pequenas palmadiñas no lombo para que durmen, cantan. Pensade que tamén pois podían facer percusións coas mans, construíanse, facíanse axóuxeres o mellor de bimbio, con pedriñas dentro ou favas para que soen. Bueno, ou ben así, ou ben mesmo abaneando o berce, pois seguindo ese mesmo vaivén. Oh, ron, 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 duérmete mi niño, duérmete mi sol. Oh, niño, ten famiña, que llevo dar de comer. A vaca non dá o leite, a fariña por moere. A fariña por moere, ai ala, la. Duérmete mi niño, duérmete mi sol, duérmete pedazo de mi corazón. Duérmete mi niño que ven o cocón a levar os nenos que non durmen non. E o neniño ten soniño, ten ganiñas de dormir. Ten un olliño cerrado e outro non o pode abrir. E o neniño ten soniño e o neniño sono ten. Abre un ollo e
cerra outro, mírase a súa nai ben. Oh, ron, ron, oh, ron, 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 ron. Duérmete, mi niño, duérmete, mi sol. E o neniño chora, chora, e non para de chorar. Dame pra aquí un cueiro que o quero cambiar. Que o quero cambiar. Ai, alela, ai, la. Duérmete, mi niño, que vengo cocón a levar os nenos que non durmen, non. Duérmete, mi niño, duérmete, mi sol, duérmete, pedazo de mi corazón.